A segunda pregunta que me gustaría plantexarles, e que me gustaría contestar en voz alta, é, bueno, en Galicia pasou o mismo. Pasou o mismo con España, sí ou non? E eu aí recomendo que nos veamos os datos. Hai cousas que pasaron máis ou menos igual. Por exemplo, esa cosa que se fala tanto, é dicir, eu nunca recordo unha elección na que se lle prestara tanta atención ao voto nulo e ao voto blanco. E porque eran realmente candidatos que se presentaban a estas eleccións. Se collen ustedes os datos e comparan os datos de voto nulo e de voto blanco, en Galicia, no ano 2007, houve un 0,88% de votos nulos e no ano 2011, un 1,71%. Se duplicou. Bueno, estamos falando, nos emociona, de 27.463 votos. No caso dos votos en blanco, no ano 2007 houve un 1,62%, no ano 2011, onte, houve un 2,35%. 37.808 votos. Hai unha tendencia a aumentar o voto nulo e a aumentar o voto blanco. Eu, no voto nulo, prefiro non facer interpretación porque é difícil discernir o que é nulo voluntario do que é nulo voluntario, pero no voto blanco hai unha tendencia moi clara que casi un punto máis. Casi un punto máis. É un pouquinho máis do que pasou no resto dos anos. En ese sentido, pasou algo que eu creo que non ten elementos diferenciales en Galicia, que efectivamente hai un porcentaxe de xente que participa activamente no sistema, que cree no sistema democrático, nos partidos e tal, pero que non ten oferta. É dicir, xente, digamos, que ten demanda, é dicir, que estaría disposta a ter unha organización, pero que non ten oferta. E iso é algo que neste momento ten que ver co que falamos antes. Falta un discurso por parte do Partido Socialista que nos explica hacia onde quere levar as súas políticas. E eu creo que aí acaban boa parte das similitudes. E todo o demais son, entre comillas, diferencias. E me explico. Se vostedes analizan as eleccións, os resultados, vamos a centrarnos obviamente nas grandes cidades, porque nas vilas e nos povos pequenos, creo que son básicamente factores locales os que explican os resultados. O que pasou en Galicia non se parece ao que pasou en resto do Estado. E agora mesmo veño dun debate onde alguén se empeñaba en decirme que había unha regla, e ao final, porque acabaron con o que Galicia é unha excepción. É dicir, en Galicia, o Partido Popular é efectivamente o partido máis votado en todas as vilas, en todas as provincias, xa foi o partido máis votado en todas as provincias, fai 4 anos, pero non gana en todas as capitales. E de feito se produce un fenómeno que eu creo que é realmente moi curioso, que gana moi concentrado na provincia de Coruña, se se fixen, gana as 3 cidades que gana a provincia de Coruña. Ferrol, eu creo que é un caso que tamén ten a súa dinámica propia, que ten que ver ca situación da cidade e ca fragmentación da vida política. Pero sí me parece relevante os casos de Coruña e Santiago. E eu, como Partido Socialista, tamén debería preguntarse por que perdeu Coruña e Santiago, e o Partido Popular debería preguntarse por que ganou Coruña e Santiago. E ser moi cuidadoso a hora de seleccionar os motivos, porque vamos a ver se conseguimos explicar os fenómenos diferentes que abren nos casos. E que os motivos que utilizamos, e se están utilizando ahora para explicar o de Coruña e o de Santiago, nos sirva tamén para explicar o que pasou en Pontevedra, en Ourense e en Vigo. Porque se houve un voto de castigo ao PSOE e a Zapatero en Galicia, como houve no resto de España, como é posible que suba o PSOE en Vigo ou que suba o PSOE en Ourense? Se o Partido Popular está nun momento tan excelente e tan grande e gana todas as cidades, como é posible que gane cidades como Coruña e Santiago e, sin embargo, se estanque en Vigo e mesmo retroceda en termos proporcionais tanto en Ourense como en Pontevedra? Que hai unha parte dos resultados nesas cidades que se explica pola crise, que se explica pola estrategia do Partido Popular de convertirse con un referendo sobre o Zapatero, sin duda, eu non discuto eso. Pero eu teño unha tese que me gustaría comprobar e que levo defendendo un texto pola mañá na radio, que eu creo que en Galicia houve un escenario de competencia diferente ao resto do Estado. Por unha razón fundamental. É a única comunidade autónoma donde se dá unha
un escenario que se vai a dar dentro dun ano, que é Goberno Central PSOE, exercendo unha política de recortes, e Goberno Autonómico do Partido Popular, que leva case 2 anos facendo tamén unha política de recortes, que será un escenario moi semellante ao que nos vamos a topar dentro dun ano, é dicir, un Goberno Central que efectivamente terá que responder pola súa xestión da crisis e polos recortes que leva feito, pero un montón de gobernos autonómicos, de gobernos locales, que terán que responder e acreditar un ano de xestión. O caso de CIO, que seguramente algunos de vostedes teñen na cabeza, de Cataluña, eu penso que non é comparable, porque o cambio se produxo fai moi pouco tempo e os recortes levan prácticamente, estamos falando de 3-4 meses. Sin embargo, en Galicia hai un elemento de corrección que aquí xa leva 2 anos gobernando o Partido Popular e aquí xa leva 2 anos facendo política de recortes. E nese sentido, eu creo que eso generou un escenario no cal pesaron moito máis as dinámicas locales e as dinámicas galegas que as dinámicas estatales. Cambio, non o sei. Pero eu sí creo que no relevo Coruña e no relevo Santiago, probablemente o factor determinante foi o tempo que leva o Partido Socialista gobernando nas dúas cidades en que se producira alternancia. É dicir, eu creo que o factor impulsor dese cambio ten moito que ver co final dun ciclo de política local e que a incapacidade para ofrecer unha oferta, entre comillas, renovada, mentres que nas cidades de Vigo e de Ourense e tamén en Pontevedra pesaron máis os factores que teñen que ver ca situación interna do Partido Popular, no caso de Ourense Palmario, como saben, ali hai unha coalición clandestina entre Baltar e Feijóo, que non funcionou ben e que ten un costo. Outro tanto, a bella disputa con Manolo Pérez, que desde sempre parteu o Partido Popular, e sobre todo son cidades onde fai pouco tempo que gobernaba o Partido Popular, ou gobernou o Partido Popular, como o caso de Vigo, o caso de Pontevedra, e paradigmáticamente moito máis o caso de Vigo, onde o cambio, esta era a segunda elección a que se presentaba. Entón, eu creo que en Galicia pasou algo moi parecido ao que pode pasar dentro dun ano nunhas eleccións xerais. Que vai haber un elemento, non digo un canto resultado, digo un canto dinámico, que hai un elemento de corrección que é que as comunidades autónomas están máis do Partido Popular, vai ter que acreditar unha xestión dun ano no pico, facendo recortes moi severos e moi duros, facendo recortes moi severos e moi duros, e eu creo que iso vai aumentar as posibilidades de competir por parte dos outros partidos, nomeadamente o Partido Socialista e, no caso de Galicia, o Bloque Nacionalista. Entón, esta famosa relevo que se produxo nas cidades, eu penso que hai, non sabemos, eu insisto, non sei canto, pero é unha parte moi importante do resultado que é imputable directamente a valoración que moitos votantes fixeron da xestión de Feijóo frente á Xunta, eu creo que non foi especialmente positivo, e a dinámicas de política local, a ciclos de política local. E depois tiña pensado tamén facer unha reflexión sobre as consecuencias que os resultados poden ter para as 3 principales forzas. É dicir, salindo do ámbito das cidades, centrándonos un pouco, bueno, que isto que pode significar para o Partido Popular, isto que pode significar para o Partido Socialista en Galicia, e isto que pode significar para o Bloque Nacionalista Galego. Entón, vamos a empezar, se les parece, polo Partido Popular. Entón, se a miña hipótese é certa, que insisto, habría que comprobalo, pero que de alguma maneira van salindo datos nos próximos días e nas próximas semanas que nos permitan saber tanto de certo e tanto de lucubración hai en isto. Se a miña hipótese é certa, o Partido Popular, a hegemonía que o Partido Popular ten en Galicia, non é tan aplastante como pudiera parecer. E este resultado pon en riba da mesa, primeiro, que hai unha estructura moi sólida, moi potente de partido na provincia da Coruña, e que hai outras 3 estructuras de partido que teñen máis problemas. E que o proceso de renovación que iniciou Feijóo na provincia da Coruña, que resultou altamente rendible, teno pendiente en Ourense, teno pendiente parcialmente en Lugo, e teno tamén pendiente en Pontevedra. O Partido Popular, a diferencia do que pasa no Partido Popular en España, non vou decir que ten un problema, sino que ten unha lista de tareas
pendentes para facer daqui as eleccións xerais, pero sobre todo daqui as eleccións autonómicas, que, bueno, vamos a ver exactamente a onde lle conduce. Vamos a ver exactamente que dinámicas lle poden provocar. E segundo, eu creo, xa é un pouco a impresión que eu teño, que os resultados das eleccións poñen encima da mesa que a valoración do que está facendo neste momento o goberno é irreducible. Non vou decir que sea mala, non vou decir que sea boa, porque non teño datos, pero esa función de espello, ou esa función de simbolizar o tipo de políticas que se poden facer alternativas a que está facendo o Partido Socialista desde os gobernos autonómicos e que podría arrastrar do voto das grandes cidades, eu creo que esa función non é existe. E a minha impresión é que aí hai un problema que pon ou pinta unha leve sombra as posibilidades de que o Partido Popular poda competir nas eleccións autonómicas. E que é o que quero dicir? Non estou dicindo en outro menos que o Partido Popular teña perdido esas eleccións autonómicas. Simplemente digo que o Partido Popular ten encima da mesa unha xenda de cambios da organización que lle van a traer as gobernas e que eso é unha incógnita. E segundo, que a súa xestión do goberno autonómico non lle garantiza ni moito menos o resultado electoral. E que, máis ben, a miña impresión é que pode convertirse nun dos problemas que teña que xestionar daqui as eleccións xerais e daqui as eleccións autonómicas. Por qué? Porque xa nos pediron o voto para castigar a Zapatero fai 2 anos, non o volveron a pedir este domingo, pediron unha terceira vez a base del moito. Entón, nas próximas eleccións xerais, algo, supoño que algo, falaremos da xenda da Xunta e algo falaremos da realización deste goberno. E aí é onde probablemente podamos atopar algún claro escuro. Que é o que quero dicir con isto? Quero dicir con isto que, como conclusión, o gran problema que ten, entre comillas, o gran desafío que ten neste momento o Partido Popular en Galicia é que o discurso co que leva ganado as últimas 2 eleccións xa non lle rinde tanto, non lle vai a rinde tanto. E é un discurso que dificilmente poderá volver a articular con éxito nas eleccións xerais. Por que? Porque Zapatero ya está castigado, porque ya lo castigamos a las autonómicas, ya lo castigamos a las municipales, non lo vamos a castigar outra vez. Segundo, porque quedan moitos menos bipartitos, os que denigrar e sacar audis, asesores, etc. E terceiro, terá xa 3 anos de xestión que terá que acreditar de alguma maneira. Entón, nese sentido, creo que ten un horizonte, evidentemente, parte como o corredor mellor colocado, pero ten unhos desafíos que eu considero que lle abren interesantes oportunidades aos dous outros partidos. Porque é unha cosa que eu si creo que deixou a etapa do bipartito, que os ciclos políticos largos en Galicia se acabaron. Porque ten alternancia. No momento que se produce alternancia política nun espacio de competencia electoral, esa cosa de que alguén chega ao poder e xa ten asegurada 2 legislaturas, 3 legislaturas, morta. Eu creo que neste momento o electorado galego é moito máis, digamos, racional nas súas eleccións e é moito máis, e está moito máis disposto ao cambio do que estaba antes de que chegara o bipartito. Isto non é mérito do bipartito, pasa simplemente cando un partido leva gobernando moito tempo e se produce un momento de cambio en un terreno. Porque a xente lle perde o medo a cambiar e se un goberno non funciona, que pasa o seguinte? E eu creo que neste momento Feijóo é consciente de que, ou debería ser consciente de que ten un problema de discurso para as eleccións xerais, pero sobre todo eu creo que ten un problema de discurso e organizativo para as eleccións autonómicas. O Partido Socialista. Bueno, no caso do Partido Socialista, aparte de darse as dinámicas que xa temos evaluado e que evidentemente se manteñen para son trasladables do ámbito estatal ao ámbito autonómico, eu creo que debería intentar sacar unha elección que probablemente, isto vou dicir a xente que non o comparta, porque estou acostumbrado a que a xente non leva ao contrario, pues, creo que podería ser para. Eu fago unha lectura dos resultados de onte, sobre todo nas cidades, que é a seguinte. Caeron os alcaldes socialistas das grandes cidades que consideraron sempre que a súa misión era heredar as maiorías do Partido Popular.
e que a estrategia para heredar esas maiorías era comportarse como alcaldes do Partido Popular e acercarse o máis posible a ese espacio electoral os seus comportamentos, os elementos simbólicos, a súa forma de facer política, a súa forma de relacionarse ca lingua, a súa forma de relacionarse coas que cos toros, etc. E, sin embargo, se consolidaron na súa posición alcaldes que souperon xestionar dúas cousas moi ben. Primeiro, a súa distancia co Partido Popular. Eu creo que nese caso, o caso de Caballero para o e segundo, que souperon xestionar moi ben a súa relación co socio, o Bloque Nacionalista Galego. O caso do Ourense é un exemplo impecable, hasta que punto recolleu os frutos disso. E iso me leva a unha conclusión. Eu creo que o Partido Socialista debería leer os resultados nesa clave e debería dar un paso que non deu cando gobernamos no bipartito e que sigue sin dar, que ten que asumir que o seu objetivo na vida non é heredar a maioría do Partido Popular, sino que generar unha maioría propia, alternativa á maioría conservadora. Por qué? Porque tú podes... Hai unha parte dos votantes do Partido Popular que te poden coller temporalmente como sustituto, como facía no caso de Paco Vázquez, pero que ao final acaban volvendo sempre original. Porque se non hai diferencia, todos nos quedamos por original e nos libramos da toque no momento que podemos. Generar unha maioría propia. E o objetivo final do Partido Socialista non creo que tenha que ser heredar a maioría propia, sino que construir unha maioría propia e, segundo, asumir que o nacionalismo non é un compañeiro de viaxe molesto do que hai que librarse á primeira ocasión e por calquera medio necesario, sino que é un socio necesario e irreemplazable e que hai que aprender a gestionar esa relación e que hai que aprender a convivir e que hai que entender que para que gane un, o outro tamén ten que ganar, que non se poden repartir só as pérdidas, que tamén hai que repartir as ganancias que poda generar en termos políticos a acción de goberno ou a acción de oposición. E eu creo que mentras o Partido Socialista non entenda eso, sí, poderán construirse alternativas puntuales en determinadas ciudades, en determinados espacios moi determinados, poderán aproveitarse posibilidades puntuales, como se deron no momento do bipartito, presentar a unha persona como Fraga, todo o que todo o prestixio e nunca máis, pero no momento que todo eso se estabiliza e no momento que o Partido Popular renova un pouco as súas listas e renova un pouco a súa candidatura, porque o gran problema do bipartito é que non foi capaz de construir de consolidar unha maioría sólida que o respaldara. E iso me leva a segunda parte, que é a do BNG. O BNG, eu onte non estaba en Galicia, seguimos os resultados como puide, hoxe puiden ver algunhas valoracións que leva feito, e eu creo que non está facendo unha lectura correcta do que acaba de pasar. Eu creo que a pregunta que se ten que facer no caso do BNG é por que nun escenario no cal todo era favorable? O BNG tiña que estar todo empuxa para arriba. Aquí tes un goberno que sistemáticamente va contra todos os símbolos que activan regularmente a base nacionalista e Feijóo pisou todos os callos do nacionalismo. A lingua, a reforma do estatuto, todo, non dixo ningún. Cuestionar a condición de nación, é dicir, todo o que activa regularmente a base nacionalista. E enfrente hai un goberno en Madrid que deu un xiro as súas políticas, que foi respondido por parte da actual dirección do BNG con un discurso máis á esquerda, de clara confrontación e de claro posicionarte, digamos, noutro espectro. En un escenario que recorda bastante o escenario dos anos 90, onde se produce a gran emerxencia do Bloque Nacionalista Galego con medio. Pero claro, si vas e, ademais, con unha dirección que receta ese xiro despois de perder as eleccións autónomas. Pero claro, o resultado que nos topamos onte é que se perderon 80 concelleiros e se perderon 60.000 votos. De cada 10 votantes que tuvo a negar nas municipales de Quintana, non sei se acordan de las Quintana, non fora de Quintana. Non, que como a dirección de Quintana non se acorda, que o recordo eu. 60.000 votos menos. De cada 10 votantes de fai 4 anos, 2 non repetiron os votos. E a pregunta é por qué? A pregunta é por qué? E
E probablemente a resposta teña moito que ver con que o BNG ten que enfrentarse unha vez a cuestión que leva pospoñendo, e que leva demorando, e que leva mareando, desde que eu coñezo o BNG. Eu votei BNG toda a miña vida, seguirei votando BNG e morrerei votando BNG, porque son así de razón. Pero o BNG, desde que eu teño uso de razón, ten, eso que se dice sempre, nunca se dice o BNG, non sei por qué, eu tengo ganas de empezar a decir unhas tertulias, nunca me deixen falar de Galicia, porque está falando de Comunidade de Madrid. Pero no BNG, igual que no PP, igual que no PSOE, hai dos almas. Eso tamén que se dice las dos almas del PP, las dos almas del... No BNG tamén hai dos almas. Están os que legítimamente teñen un proxecto que non é ser un partido de educación mayoritaria, que é ser un partido, bueno, de un tamaño reducido, pero que teña moita influencia estratégica. Con un porcentaxe limitado de votos, que poda, digamos, como se decía cando estaba na vida política activa, que poda condicionar o que goberna. O objetivo é condicionar o que goberna, non é gobernar. Que é un proxecto legítimo, pero a pregunta é se é sostible no tempo, porque é evidente que, desde que se encaminaron nesta dirección, os resultados van como van. E a outra alma, na que eu me sinto máis identificado, é a que intenta construir unha organización nacionalista que intenta efectivamente ter vocación e exercer como vocación de forza mayoritaria. Eso significa evidentemente transformacións organizativas, transformacións no discurso, etc. E iso, igual que o PSOE ten que resolver, digamos, esa relación amor-odio que ten con seus socios, eu creo que o BNG ten que resolver esa relación amor-odio que ten consigo mesmo. E decidir, temos que decidir os que nos consideramos nacionalistas, temos que decidir que queremos ser en Madrid. Es decir, si queremos ser un partido pequeño, un partido coqueto, un partido que lle diga ao alcalde o que ten que facer, ou si queremos ser o partido que milita o alcalde, ou si queremos ser o partido que milita o presidente. Como xa les digo, creo que xa está ben de tempo. Sempre digo que vou ser breve, pero ao final non é un problema. Como non tenemos máis a falar moito, esas son un pouco as preguntas que quería plantexar e que creo que son un pouco as preguntas que poden ter algún interés. Nada máis.